o mellor me coñecedes por outras cousas, outros non, porque eu son nova, eu non son militante histórica do BNG, eu son nova nesto, xa o podes notar o mellor nos meus nervios a hora de falar. Este é o meu primeiro achegamento á política. Desde que me metín neste grupo, moita xente achegada a mí e non tan achegada paranme pola rúa e pero Isa, por que te metes ti nesta leña? Por que te metes neste follón? Por que neste mundo tan corrompido? Bueno, hoxe en día, como decía Lito, pois, o que vemos nos medios de comunicación e o que vemos na nosa corporación actual de goberno, é normal que todo o que se relacione ca política desmotive e provoque incluso repugnancia. Pero non por eso temos que quedar na casa cos brazos cruzados, sobre todo a mocidade. Eu non son das que pensa que todos os partidos políticos son iguais, porque non todas as persoas son iguais, non todos os homes e mulleres son iguais tampouco. Non todos temos intereses personalistas. A min educaronme ca máxima de que a política non é máis que a actividade nunha sociedade libre, composta por persoas libres, ten que resolver os problemas que lle plantexa a súa convivencia colectiva. É unha tarefa simplemente destinada ao ben común. Ben, eu como veciña de Sada e de Mondego que son, e vendo como xestionan os nosos recursos, os políticos actuais que temos, aínda que teña cara de boiña, sempre este sorrindo, teño moita rabia interior e teño unha coraxe interna que non me aguanto. E a xente que me coñece ben o sabe. O BNG é a única alternativa, é a única forza que ten a posibilidade de parar estas accións a estes homes e mulleres que temos como políticos no Concello. Eu podería elexir calquera outro grupo, porque eu non estaba amarrada a ningún, podería embarcarme noutras das 6 candidaturas que se presentan, pero como decían os meus compañeiros, o BNG pois, ten unha trayectoria, e como decía Laura, a trayectoria é un aval. E tamén é un aval o feito de que o BNG sexa o único grupo, o único partido político que ocupou o goberno de Sada e que non teña ningún imputado entre os seus membros. Ben, xa hai un ano que Lito e Lis viñeron anda min para contarme o seu proxecto, e son dúas persoas que coñezo moi ben, das que ninguén pode falar mal. Dúas persoas falando con ilusión e con humildade, transmitindo ideas serias e factibles e realizables. Pois claro que non me puiden aguantar e quixen e decidinme involucrarme neste partido. Porque, bueno, como decía Lito, tamén unha vergoña que se asocia a Sada a unha vila dormitorio, porque nunca o fomos. A unha vila que hoxe en día non ten ningún tipo de oferta. Non ten nin ofertas de ocio, nin de traballo, nin de turismo, nin nada de nada. Como decía, que xa hai un ano que viñeron a falar onda min, isto demostra que o BNG non traballa solamente a un mes das eleccións, porque xa hai un ano que levan falando e que levan traballando, e non só un ano. Moito máis, Abel leva 15 anos, xa que a época de un grupo con moitísima trayectoria, desde a época de Crisanto xa. Un ano leva tamén o BNG falando con máis de 400 persoas, como comentaban os meus compañeiros, colectivamente ou individualmente, falando con asociacións como esta, con clubes deportivos, falando co colectivo da mocidade, con hosteleiros, con comerciantes, con xente que nos para cada día. Nos non pasamos solamente as parroquias cada 4 anos para pedir o voto, porque os meus compañeiros, eu non estaba casualmente cando viñeron aquí, porque eu estaba traballando, cando viñeron a falar con vos, que esa é outra. Eu estaba traballando porque todos os da candidatura temos un traballo e non estamos aquí para facer ningún tipo de carreira política. Viñeron aquí a escoitar as vosas propostas, as vosas inquedanzas e as vosas necesidades, porque, como decían os meus compañeiros xa antes, ninguén sabe mellor que vos o que precisades. Moitas desas propostas as incluímos no programa. Queremos deixar claro que as parroquias importan moito, que son parte de Sada e son unha parte moi importante do Concello. Estes días o goberno do señor Anido está actuando